Opa, xentiña da boa! Estufado hoxe. De chicha non, de chocos e ameixas. Sinxelo, estufado, imos estufalo no seu propio caldo, do propio choco, que non se sabedes, si o sabedes, non o choco merma moito. Por que merma? Porque, igual co calura e demais, porque ten moita auga. Entón, imos aproveitar esa auga que ten o propio choco para facerse nesa mesma auga. Por iso teño para aquí, non vedes aquí que teño aquí todas as tartellas xa preparadas, cas tapas. Hoxe o tema vai de tapas, porque con estas tapas é o que imos a conseguir para intentar non engadirlle nada de auga nin de caldo. E digo intentar porque, como farei aí atrás e tal, os estufados fanse sin engadir, pero tampouco borraiedes. É dicir, se vosotros considerades que estades facendo un estufado, pero que eso precisa un pouquiño máis tempo de cocción e que estáse quedando sin o líquido, que pode ser auga, viño, caldo, non fajades as cousas, non, pois non lle boto máis porque son que estou... Botamos un pouquiño máis e remate de facer que non vai a pasar nada, todo o contrario, vamos a axudar. Ben, e onde atopamos un dos mellores chocos de Galicia? Porque aí tamén, é discutible, porque, oes, aí os amosas sabemos que se curan ben no interior, aí non hai discusións. Pero o choco, home, no interior non, pero na costa hai choco, Ahora, un dos mellores chocos son a da Ría da Arousa, Xuconda de Ferrol, a de Vigo, e que todas as rías, en realidade, En Arousa, pois por aí penso que mandei ao gran Rafa Durán a ver onde nos atopa, a ver onde decide él, onde está o choco que imos a preparar hoxe. Don Rafa Durán, ¿dónde estás, compañeiro? Hola, Xoanqui, amigo, oído nas Rías Baixas, chef, oído en Cambados, porque se queres choco, eu levoche o mellor choco, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Sabes ese, por certo, que lle di o fillo ao pai, papá, está moi rico o choco, e di o pai, pois repite, fillo. Papá, está muy rico choco. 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 Estou con Concha, de Pescados Concha. Graciñas por recibirnos, Concha, en Cambados. Non faltaría máis. A pescadería está en Cambados. Na Plaza de Abastos. Na Plaza de Abastos, en Cambados. Ela é unha experta no tema do peixe, obviamente, pero neste caso nós precisamos de choco. Aquí hai choco, non? Aquí hai choco, acaba de abrir a campaña. Bueno, é un sitio onde hai un bo chopo. E por que tan bo? A ver, aquí a nosa ría pois goza de unha cantidad de alimentos para todo, tanto para marisco como para pescado, que eso xa é o mellor do mellor. E, bueno, despois temos un chopo que é un pouquiño mellor que outro, que o pescan de outro oficio, hai varios oficios. Un é o arrastre, onde pescan a zamburiña, que pescan chopo, pescado e toda clase de... Que vai arrastrando do fondo, non? Unha especie de cerco. Fondo do mar, sí, é como unha red que vai arrastrando, e aí, pois, hai centolo, nécora, zamburiña, pescado, un pouco de todo. E, bueno, ese chopo xe bo, pois hai outro que é mellor, que é o que pescan co bou de man. É como iso? Ou co boliche, que ese solo pescan chopo, cunha red. Aí ven moito máis limpio, máis lavadiño, máis coidado. É que nós vimos onde está o mellor produto e os mellores produtores. Esta muller sabe o que traballa e, ademais, veselle honesta e moi xenerosa con nós tamén. Moitas gracias. Graciñas por atendernos, como se dicía. Non faltaría máis. Entón, temos o bo produto, estamos no sitio adecuado, pero dime unha receita, ti como traballadora do choco. Pois diríache varias. Mira, o choquiño pequeno, pois, frito solamente, con cebola e unha boa cantidad de aceite de oliva, nada, eso é lo mejor de lo mejor. Que rico. Sí, eso é o pequeniño. E despois vos o grande, aquí lle chaman axiva, pois para empanada, para arroz, cocida con allada, cocida con aceite en blanco, de todas maneiras, como queiras. Ai, que rico. E o prezo disto como vai? Ahora a grande está indo a 12 euros. Está salindo máis ou menos sobre 10 euros da lonja. Xa ves que pouquiño margen se lle pon. O pequeniño está a 20. E despois temos a 15, a 14, pois hai varios precios. Sí. Cando remata a tempada? En marzo. En marzo empezamos o no noviembre
hasta marzo. Hasta marzo. Hasta marzo, o sea que tendes todo o tempo do mundo para saborear este produto. Nos vimos xa cando comeza. Xoanqui, vale o produto? Home, si Espero vale, que sí. claro que sí. Perfectamente, Claro. como sempre. Graciñas por atendernos, Concha. encantada. E veremos se aprendemos algo con este choco. Sí, seguro que sí. Tan rico. Vale? Graciñas. Veña, hasta luego. Moitas grazas, moi ben, sí, señor. Falaba do choco grande. As ideas que deu esta muller, malladas. Escapouselle o estufado. Un estufado ou un guiso de choco. Ou, aquí que fixemos... Aí, xa foi no 2019, penso, que fixemos a xiva con fabas de Pacuchiña Faraldo, Pacucha da miña nai, que facía unha xiva que solamente podía facer a ela. Mira que meu pai era o artista, non? Pero ese prato ela mallaba. Aí é cando falamos dos chocos grandes. Efectivamente, como di aquí a compañeira, dixo moi ben, quedoulle solamente un ingrediente. Sartén, dixo ela, sartén, unha cebola, aceite, quedoulle un dente de allo. Botamos un dente de allo e non precisamos nada máis. O choquiño pequeno, a cousa máis rica. E como veña do mar directamente para Tixola, mallámolo. Pero, cando son así un pouquiño máis grandes, aquí temos dous opcións. Xa fixemos aí atrás, para min isto é unha xiva, máis que un choco. Xa cando comenzan xa e ves aquí, xa isto xa é unha xiviña, non? Despois hai xivas, que son as que me gustan a mí, as que para facer para eses... a xiva con fabas ou ese tal, que son xivas así, xa poucas espectaculares. Fa unha tallada que aí parece que estás comendo unha tenreira. E despois comento que ten dúas coccións. Unha que na prancha marcar e como moito minuto e medio por cada lado, como moito, ou senón a segunda cocción. E a segunda cocción sí que xa pasa de media hora, nestes bichiños. Bueno, temos a limpa. Para limpar, abrimos, retiramos nada máis, non fai falta nada máis. O único pouco complexo que temos, xa o fixemos aquí moitas veces, por iso tampouco quero liar. E gastar o tempo facendo dúas veces as cousas, porque xa limpamos moitas veces chocos, luras, e ao final é o mesmo. Bueno, teño aquí. O único complicado mellor é na cabeza. Na cabeza facemos un corte na base do ollo e por ese corte sale o ollo enteiro. Nin se nos rompe, vedes? No outro lado igual. Aí. Aí. E xa non sale enteiro, nin rompe, nin nada. E despois aquí diante que ten o pico de loro, que se estuvese enteiro xa salió o estómago. Si agarramos así, con estes tres dedos, facemos así, tiramos un pouquiño e xa nos sale co estómago. Isto é moi interesante quitalo, vale? Isto e isto, nada máis. Ten aquí unha parte que é un pouquiño é de cartílago, que a retiramos. A partir de aquí, todo se papa. Isto tamén, De feito, isto, agora, porque estou aquí, que senón vai para unha bolsiña. Isto para facer restos para un caldo. Espectacular. Esta vou a deixar así. Voulle quitar isto. E vou a deixar así enteiriña, vale? Porque así enteiriña, despois marco na tixola cas ameixas e dalle un saborazo. Non o vou a tirar. Dame rabia tirar, iso non podo, isto aproveito. Un caldiño curto e xa me vale. Esta vou a deixar así. Enteiriña, vale? Aquí aparte. Isto vamos a estufar todo. Pero esta vai a ir cas ameixas, na tixola das ameixas. Ben. Creo que non vou precisar máis. Esta madeira, iba a decir. Xa non son madeira. As táboas xa... que tempos aqueles onde andabas buscando a mellor madeira e para volver a táboa, buscabas o mellor corte. Eu tiño algunha desas antiguas, xa están, antes a miña táboa de casa era incluso máis gorda que esta. Ora vai, queda un centímetro e pico. Das veces xa que pasou polo cepillo. Collelle cariño esas cousas, que lle vamos facer? Vale, veña, déxate de falar. O primeiro, un rustrido na tarteira. Allo, cebola, folla de loureiro. E despois, ao final, vai un pouquiño de pemento doce. E comezamos facendo ese rustrido. Ben, aceite de oliva. Isto para o rustrido. Mirade ben, E isto, aquí sí que nos fai falta a tapa. Isto vai ser para a xiva, ou o choco. Esta mesma receita, se o choco
é do tamaño da palma dunha mão, eu faría enteiro. Vai a reducir, van a quedar así moi chulos, os choquiños enteiriños, vai a reducir e van a quedar espectaculares. Eu non o cortaría. Vale? Dependendo do tamaño, pois para repartir máis, pois corta. Eu é a decisión que tomo para cortar ou non cortar un choco. Non tomo outra. Adiante ca cebola. E aquí, este dixemos que vamos deixar para marcar despois cas ameixas, non? Este non, coño, este. Ese. E aquí, cuidado, aí vai para dentro. Vedes como salta moito? Outra cousiña, metedes sempre de golpe, non metedes, porque cando salta, cando metedes pouco a pouco. Non tocamos, Aínda non tocamos. Aquí sí, aquí non temos problema. Aquí remexemos en medo. Cebola, ben rustridiña. Retiramos a folla de loureiro para o choco. Vale. Vale. E botamos un pemento. Queremos facer un guiso de chocos sen ameixa. Home, eu vou botar a ameixa para meterlo aí arriba, Aí, cuidadiño. Pero podemos facelo sen ameixas. Entón, botaríamos o allo. O allo aí, no choco. Eu non o vou botar agora. Por qué? Porque as ameixas vou unas abrir con allo e perexil. Mais un chisquiño de viño. Entón, o allo xa vai a ir incorporado aí, vale? 9, 8, 7 teño a cebola. Agora sí, mirade, Damoslle unha boa... Ai, que rico como ule. Vedes isto, marronciño que vai por aí. Isto é o que buscamos. Isto é o que buscamos. Agora tapo, vou empezar a saltar, vou empezar a tapar xa un pouquiño, porque se non salta moito. Aí, pero que se vaya o vapor un pouco, Dentro dun minuto tapamos todo. Que arrecendo. Para min é dos arrecendos máis ricos que existen na cociña. Cando metemos unha lura, un choco, un polvo, nunha tixola con aceite, sabedes que hai deses arrecendos que identificamos co arrecendos agradables, incluso que son... Hai un estudio que leín aí atrás que é moi atraente, por exemplo, ahora mesmo estou por outra banda, non? Pero hai xente que a gasolina, que rico ole, cando é tan atraente, non estou comparando nin de broma, non? Pero son destas cousas de que tens que volver a cheirar. Lo ben que te ule. Témolo, Bueno, vedes ese marronciño? Mirade, este a tona que estou buscando. Aí. Bueno, pois agora non lle botamos nada de auga, Todo eso que hai aí, que se vaya facendo xunto, imos a axudar con un chisquiño de nada de viño. Aquí, porque despois vai de máis, Aí, nada máis. Quieto. Folla de loureiro e o viño. E quieto. Ben, esta cebola... E o pemento. E que ainda me queda aquí. Claro, poñedesme a falar. E se me falades... Entretedesme e despois chego tarde aos sitios. Ben. Vale. Aquí vou atender ben. De verdad que teño cociña ahora, estou moi feliz. Moito me gusta traballar con chocos, con xivas e con luras. Cando é produto de primeira calidade como esta, ademais, porque despois sí que vemos por aí en moitos supermercados cousas que bueno, nós temos tanta sorte de ter este produto desta calidade que cando vemos esas cousas por aí, pois hasta nos alarmamos, non? Dicindo, como se pode? O choquiño noso da ría. Teño o choquiño pelexando aquí dentro.
Vou dar unha volta, cuidado que non salte. Esto. Quero que deixades isto. Vedes a tona, non? Esto é o que se busca. Nos seus propios xugos estáse facendo. Baixamos un pouquiño. Isto o temos listo, o choco apagamos xa, porque agora vai para aquí, para a tarteira. 2, 1, 0. Vale. Ben, metemos un pouquiño máis de caña aquí. Moi ben. Vale, siguiente elaboración. Aquí imos a preparar as cousas para facer o allo con perexil que levan as ameixas que imos abrir a plancha. Entón, collemos un allo, cascamos, pelámolo en anaquiños para aquí dentro. Outro allo tamén. E agora chiscamos un ollo, porque senón fago moito ruido, e remato de facer ese pemento con esta cebola. Tamén, aquí buscamos esta cor torradiña, E ainda nos falta botar un pouquiño de pemento doce, que vou botarlo xa. Cando remate de pelar este allo, xa vai para dentro. Vale. Así, para axudarse un pouquiño. Eso. Agora, pemento 12. Aí vai. Voltas. E rematamos con este rustrido. Temos que chegar a este rustrido así, Que abrande, que comeza a secar un pouquiño xa a cebola. Isto é o ideal. E agora que temos isto para non queimar, engadimos o viño branco. Cocemos, baixamos o lume, tapamos e deixamos cocer aproximadamente 3 minutiños. Despois desos 3 minutiños, o que imos a facer con iso é trituralo. Primeiro vamos a poñernos con este allo e perexil. Tapa, aquí estás. Ben. Listo. Xa está. E agora 3 minutos. Paso eso polo brazo batedor e retomamos. A pa vosotros é o chisco deste ollo. Ata agora. Estamos de volta, pelando a pataquiña. Mirade, vou vos enseñar. O único que fixen foi co vaso batedor, con un pouquiño de viño, que xa o víchedes, triturei co brazo batedor e mesturei o que a xiva co rustrido. Aquí o líquido que vedes é o viño branco máis a conservación do líquido de cada un dos bichiños, vale? Da xiva. Aí, engadín un pouquiño máis de viño branco e leva aí 20 minutos. Ven a segunda parte, que agora botarlle a bataquiña. Os ingredientes que si queremos que se vexan, que estén aí presentes. Entón, collemos a pataca, que esta vou na lavar, vamos cachala e vai a ir para dentro. Xa veredes. E depois as ameixas que imos abrilas. Vale e vale. Ben, agora, lavamos a pataca.
A que va te cago en joder, Camila? Isa, un día que cada día que teño unha idade. Xa cumplín 30 anos que aquel día me estalla, me estou un pouco corazón. Hola, veciño. Ah, ricuño, Aquí andas? estaba a porta aberta. Como estás? Estaba Ahora deixaste non a estou porta tan ben. aberta. Ui, ameixas. Mira, se teñen ali língua fora, oiche, estaban esperando por min. Parece que susto me mentiches. A tía. Mira, fai un lapazo de tempo que non como ameixas, Ai, ves, chiraron todo o que A hai. ver, recupérate, veña, recupérate. Meu pobre. A mí gustaba moito facer trasnadas destas, Non me decías que ibas a vir máis tarde, non sei que me estabas dicindo de esto. Vou máis tarde. Mira, agora que había o chollo, dixen moitas eu, rallas, voulle dar un susto, Moitas xo, verás, que rallas, non mi conta madre. comigo. Mi madriña guía moito, Ai, Dios mío, mira, antes comíanse moitas ameixas que ahora, non? Moitas máis. Mira, vouche contar das ameixas. As ameixas, meu pai non a quería ver nin en pintura, era comida de pobres. As que vivían preto do mar. Xa, pois eso que non é o marisco máis feo, Cai cada bicho. Pues con eso dígoche todo. Meu pai non quería ver nin en pintura as ameixas. Sí, pero antes comíanse moito, eu recordo, verdad, todas as festas, Bueno, as bodas, sí. bautizos, sempre había ameixas. Sempre había ameixas. Ahora sí que é certo. Antes, nas bodas había... Sí. Era a pescada rebozada e xa era para unha boda. Sí, é unha ameixiña de primeiro e íbamos como a Pepes. Íbamos como a Mira, Pepe. a min gustame moito, tamén, é na casa, pero desde cativiña de todo, Porque eu Sí. creo que isto, as gambas é un... Sí, os lagostinos, Sí, os efectivamente. berberechos, son moi Verdade. agradables, non teñen espiñas, para Sí. empezar, Ai, ni por- nada de que Aí tá, non teño nada que espinic... Eu estas como as pipas. espinicar, bueno, Tal cual. Tiqui, e os tiqui, meus tiqui. fillos, e a pequena Zoe, o que fai sin dar de decirlle nada, isto foi a primeira vez, pois é algo que eu tamén o fago, son manías, eu non como a meixa deixo, fago como un muriño aí toda Ai, sentada. sí, sí. E a pequena cando digo, mira, eso debe ser xenético, de facer o muriño aí feito. Ela copian todo, oichas, copian todo que Copian ven. todo. Mira, estou escachando a pataca e temos que decirlle aquí aos compañeiros de que o fajan en anacos de bocao, pero intentando, como quedan solamente ahora mesmo temos que darlle uns 30 minutos máis de cocción aproximadamente. E queremos que quede brandiña, e para que quede brandiña, sabes, Escáchala. que sea escachadiña. Entre outras cousas, porque aquí hai unha salsa moi espesa. Claro. Entón tarda un pouquiño máis en cocer. Bueno, esa é unha manía que eu teño tamén, Eu tamén escacho Ai. e po caldo, Así. escacho e fai aí unha cremiña e sal o boa. caldo, non sal tan ahogado, claro, sal así máis contundente. Efectivamente. Pois o outro día díxome miña prima, estou falando con ela por teléfono e dime ela que foi facer unha analítica Sí. e que lle dou ferro baixo. O ferro baixo, sí. sí. dá uma hora con todas as ameixas. E a doutora díxolle, tens que comer ameixas. Como xa? Que son moi, sí, sei que teñen moito ferro, Moito ferro, sí, Moito son ferro, e moi díxolle ela, sanas. ti comes un plato de ameixas e tenches máis ferro que un bistec de cocho. Ah, sí, de porco. sí. As ameixas, todos bivalvos, creo, Sí. Pero as ameixas teñen unhas propiedades moi interesantes. Teñen. Moi interesantes. Aí eu, o ano pasado, mira, eu fun facer outra analítica. Sí. Cando acabou con todo ese da pandemia, todo eso, Sí. e dixo o médico que tiña a B12 moi baixa. A B12, eso A de B12. E B- dixen eu, isto pa que é, isto que é? E díxome que fora... Primo de R2D2. Claro, a ver, que foi o... como consecuencia da pandemia, que tovemos tanto na casa esa tempada. Ai, sí. Sabes, que cambiamos os hábitos alimenticios, a nosa maneira de comer e todo. Claro, non saíamos da casa, non facíamos deporte, moveste moito menos. E daquela dixo ela que a gran maioría de xente que tiñamos baixa a B12, e dixo ela, come ameixas tamén. Ah, vale. Sí. Teño que ir ao médico logo. Sí, sí. A ver se teño máis a B12 tamén. Que fixo. E poderlle dicir a Marga, non sabe, oye, mira, que teño que comer ameixas, hoxe, e mañan Dame tamén. ameixas, claro, dame E ameixas. pasado berberechos, tampouco vamos a abusar. E aí está, pero é verdade, Son moi ricas en ferro, eu, bueno, ao verchas agora acordoume todo isto, pero... Ás veces é iso, pasas por alto comidas tan simples, non? Ou tan que nos parece, isto que vai alimentar, Pois mira, pa aí. Pues mira, de verdad, porque estas ameixas con este medio kilo das comer para 4. Porque fas unhas ameixas con fideos, Sí. con un refrito antes que un prato de primeira. Como Sí, están, bueno, mas ese, mi madriña, que pinta ten eso, mas que ao final, o que estamos botando aquí son 2 chocos, medio Claro. kilo de ameixas e o resto casi témolo por casa. Biches? Vale, que non é, digamos, que hai que... Pero o choco xa o dixemos, 12 euros o kilo. Aquí que debe de ir medio kilo de chocos, mas medio kilo de ameixas... Que sí, e faz unha pota de comida, E facemos unha pota de Pa- comida, sí, eu tamén. efectivamente. Bueno, como o ves? Ai, buf, mi madriño, xa me dan ganas de meterlle a Que culler. guai, non? Pásame os chícharos. Xa Pásame me os dan, chícharos mira. para acá.
chícharos. E chícharos embarcamos así en cru que van para dentro. Dios mío, que cor, que verde. Como mola, vecilla. Queres vir, non, Bueno, despois, daquela, hoxe levarei o tupper, un pouquinho. Hoxe traes tupper. Home, que ese co frío que está facendo xa eso agora de noite É que feo. ainda non acabei, Ainda teño que facer algo Ai, bueno, máis. claro, que llevan estas por riba. Efectivamente, pero o que vamos facer, como ten pouco líquido, vamos a botarlle media cunquiña máis de viño. De viño, para Así, que se faja aí. un pouquiño e tapamos. Aí, xa vedes, nada máis. E agora, ben. xa o teño explicado, eu non sei, presta atención. Pés paralelos. Ancho de hombros, non? Aí te. As orellas, fixen outro día, as orellas así en paralelo, non? Entón, tens que facer o bonito. Xa che vin isto, xa o vin Eso vou tamén. patentar, Vou coller marca registrada. O maneito. O meneito de Joaquín. Destache, bo. Xa che vin outro día. Bueno, deixo, ahora vas Déixasme. por eso, sí, posta Vale. con esa marcho, que isto... Pois nada, hermana. Despois cheira má roupa. Ah, meixa. E despois besamos a posta, non? Vale. A mesa posta. A la veciña. Veña, chao, chao. Chao, un biquiño, Manolo. Veña. Chao. Aí vai a Isa, aborrecendo, chejo aí. Vai salindo por aí. Vosotros lembrades dos cómics de Carpanta, non? Os que tedes 25 anos dirías, quen és? Pero os que tedes 30 anos como eu, lembrades de Carpanta cando iba polo aire aí xeirando a donde estaba a comida e tal. Iso é unha cousa así. É un radar. É un radar. Vale, estou aquí que quenza ben isto, O choquiño. Deixo aí nesa parte de aí, sen nada de aceite. E vou axudar un pouquiño a marcar todo, a cabeza do choco. Sabedes que comentei que o choco tiña 2 puntos de cocción. E no primeiro punto, sabedes que non podemos pasar, de 3 minutos, non? Aproximadamente por cada un dos lados. Non podemos pasar nin de broma, neste caso igual, Aquí, a cocción total van a ser 4 minutos, non é máis. Marcamos un pouco por un lado. Marcamos por outro. Manchamos a cociña ben manchadiña, aí. Manchamos a cociña e agora que ven ule. Para dentro, allo e perexil. Damos unha volta. Levantamos os alumes. Está moi picadiño, E as ameixas para dentro. Aí vai. Quieto e tapamos. Un segundiño. Esto retirámonos e vou axudar para que abran así. Un chisquiño de viño e tapamos. O vapor vai a facer que esta meixa quedou aquí fora. Xa se abra. Xa veréis. En nada. No chisco de medio ollo abren estas. Vamos a ver como temos este guisiño. Esta pataquiña. Mirade por aquí, por favor. Vivo o choquiño de Cambados. Moi ben. Bueno, chiscovos un ollo. Teño que abrir a meixa no momento que abra a meixa. Embarco aquí e listo para comer. Empratamos e xa temos a festa montada. Vémonos agora. Un clásico imprescindible, o estufado de chocos. Rustrimos moi ben as verduras, engadimos o viño, deixamos cocer 5 minutos e trituramos. Nunha pota cun chisco de aceite de oliva e unha folla de loureiro, marcamos moi ben o choco, preocupándonos que perda o mínimo de vapor. Incorporamos o choco rustrido, engadimos as patacas, a cenoria e os chícharos. Engadimos un chisco máis de viño, tapamos a tarteira e deixamos cocer 25 minutos máis. Nunha tichola co fondo de aceite de oliva, friximos o allo e o perexil e abrimos as ameixas ao vapor. Incorporamos as ameixas á tarteira de chocos, deixamos cocer todo xunto 3 minutos máis.
empratamos e listo para comer. Un estufadiño, de choco. Ao final, 1 hora foi o que levou. Coceuse nos seus propios xugos e máis no viño, tapando e controlando todo este proceso de cocción a través da evaporación. Podese facer e quede un plato así de espectacular. Aquí están facendo palmas cas orellas. Dende logo, bo produto, Hai en Cambados, moi bo produto, moi bo choco e tamén moi bo viño, dou fe. E nada, un xeito máis. Seguramente non estou inventando nada, en cada casa faise dun xeito diferente, estos estufados, estos guisos, é unha idea. Se algo podemos acaparar dela, alegro moitísimo. Pois nada, un biquiño, unha aperta moi grande, vale? Ata outro día. Chao.